Ai, Rosiña, Rosiña Rosa. Estamos aquí para transmitirche unhas palabras de desagravio. Probablemente xa non te acordas porque pasaron 18 anos. Mais eiche refrescar a memoria. Antes, déixame falar con esta xente, antes de que durman. 2 horas. Tales cansadiños e cansadiñas. Mais un último esforzo. Aí, pouquiño. A ver se ensaiándovos tedes enerxía para cando eu diga 1, 2, 3, pronunciar aí unha palabra de 6 sílabas. Oi, non é aí un ben ou mal, é unha palabra de 6 sílabas que facía falta que a levásemos pa a casa. Estabilidade. 1, 2, 3. Estabilidade. Home, outra vez. 1, 2, 3. Estabilidade. Ben. Pois, comezamos. Comezamos cunha dose de realidade. A fin de contas, eu estou aquí e vos estades aí abaixo. Entón, póñovos en antecedentes. Este audio serve pola intervención inteira. E iso que dura 1 minuto. Aquí temos 2 mulleres. Unha do país e outra que acaba de chegar. E están nunha pensión. Unha é a dona e outra é a clienta. E pola mañá, cando está a dona aí na cociña, que non viu a clienta o día anterior, pois iso, está preparando as súas cousas e de repente entra a clienta. Negra. 1978. E viñache a unha familia que te acolleu como unha irmá, ou non? Sí, no, como a mãe, el esposo, a mesma família, a nora que tiña como a irmã, porque mira, cando cheguei a casa que cheguei às Palmeiras, en Cangas, estaba o dueño da casa, a muller, e o fillo, e a nora, e unha neta. Entón, o día seguinte, cando marchou meu marido traballar, querer, eu non sabia que facer, eu tuve hasta as 11 da mañá. Entón, às 11 da mañá, collín e dixen, eu vou salir para aí adiante a ver que vexo. E cando salín polo pasillo adiante, encontrei coa señora coa dueña da casa, a mas a neta. Os outros xa marcharon traballar. Eles tiñan un bar debaixo. E despois dixen, buenos días. O que me dixo ela, contestei. E daquela falaba máis castellano, onde había nenos pequenos que gallego, porque non estaba tan actualizado como agora. Entón, ela dixo, buenos días. Marchou Pablo a trabajar? Eu que sabía que dixo trabajar será traballar. Dixo, sí. Entón, dixo ela, e desayunaste? Eu que sabía que era desayuno. Entón, dixo, espera aquí un momento que foi coger unha taza. Cando foi buscar unha taza, trouxe unha xícara. E dixo, ai, eso xa sei o que é. Taza e a xícara, desayunar a ver que é. E dixo, vamos para abajo. Baixamos para baixo, cando chegamos no bar, dixo ela, tú que queres, café con leche ou café solo? Dixo, café con leche, café, leite, dixo, será leite. Deu unha taza de café con leite, e despois dixo, o que queres logo para comer con ele? Pan ou galleta? Pan, dixo, será pão. Dixo, non me salia galleta, dixo, galleta, assim en portugués, galleta. Trouxe un paquete de bolacha Maria, e dixo, aqui já sei falar. Ai. O leite non era leite. E ese era o problema. 1978.
Mais 25 anos máis tarde, en vez dunha pensión, era un instituto. E en vez da dona e máis a clienta, eran 400 alumnos e alumnas e máis ou menos 60 profesores e profesoras. E a realidade era exactamente a mesma. Inestabilidade. A primeira ocasión, fuga. O que escoitábamos antes, como a galiña, sempre para fora. E para intervir, o acento é máis o B, é o V, é o S, é o X, é o H, que finalmente, a fin de contas, é mudo, non chegaba. Por iso se facía necesario intervir. Intervir desde o traballo, intervir desde a base. E por iso fixemos a primeira formulación deste que tedes aí nesta pantalla. E abrimos xogo. E puxemos todo o mundo á procura dese tesouro. Sabendo que a resposta era: aquí non hai nada. Claro que se dicía aquí non hai nada, na mesma medida que se preguntábamos pola normalización, se dicía: ai, aquí está todo normalizado. Estaba todo normalizado, sí. O caso é que no comezo do século XXI falábamos dos diplomáticos de Monte Alto e os nosos alumnos e alumnas dicían: ese é un grupo gallego. E cantan en gallego. Cantan. Han ser vos. Iso sí, naturalmente, ali estaban normalizados e onde había problemas era en Viveiro. En fin, estamos acostumados a ver a palla no ollo alleo. Pois, efectivamente, entregamos a responsabilidade e mandamos procurar á procura dese tesouro. Especialmente, onde? Na casa, no ciclo da vida. Non había que ir ao inferno, non. Mandamos que cada un buscase na súa casa, que o tiña fácil. E sí, moito non apareceu, claro. Xa sabedes vos. Mas, efectivamente, apareceu. E co que apareceu, decidimos entón facer de ponte. Facer que a escola fose unha ponte de comunicación en dobre dirección. De fora para dentro, eses tesouros que nos trouxeron das casas, e, unha vez tratados, de dentro para fora. Por iso, organizamos unha exposición. E pensamos: onde facemos esa exposición? Na biblioteca? Na entrada? Non. A exposición fixémola na Casa da Cultura. Por que? Porque xa dixen que era unha ponte de comunicación. E igual que antes trouxemos as cousas de fora para dentro, agora ían de dentro para a proxección exterior. A exposición foi ben. Estéticamente estaba ben preparada. Houbo moita ilusión. Na inauguración houbo moita xente. E de etiqueta. Autoridades civís, representación das asociacións cívicas. Claro que houve un problemiña. Visitas didácticas non tivo. Por qué? Porque
era fora da escola. Entón había que conseguir licenza para poder baixar. E, ademais, entre baixar e subir perdíase moito tempo. Mas, en fin, proxectamos para fora e puxemos o problema encima da mesa. 3 anos máis tarde, repetimos, fixemos como aquel anuncio. Non vos acordades daquele anuncio que dicía repetimos? Pois repetimos o proceso e, neste caso, fixemos a intervención dentro. Aí tedes a biblioteca, onde están as autoridades educativas, a Xunta, as autoridades educativas do centro e as autoridades locais, o cronista oficial, os representantes da corporación. Ben, dicíame aquí, cando preparamos esta presentación, dicíame aí, Karina, non poñas a foto esta, que hai asentos vacíos. Aínda ben que hai algúns asentos vacíos. Aínda ben que había asentos ocupados. Porque xa comprenderedes que isto non é tan fácil. Ben, pois, nesta sesión de posta en común houve aspectos moi positivos. Por exemplo, ver, saudar, compartir espazo e experiencia cos axentes de normalización, con esas persoas que tiñan na casa os tesouros. E tivemos un acerto que a todos eles ofrecémoslles esta peciña de cerámica que di a lingua protagonista da lingua escrita, palabras que non leva o vento. Un agasallo modesto, mais ao fin e ao cabo, moitos deles foi o primeiro recoñecemento público que tiveron pola súa lealdade a esta nosa terra. Mais todo non son éxitos, eu non vos quero levar aquí á Illa Bufarda, que xa vides dela agora. Amigas e amigos, tampouco houve visitas didácticas. Por qué? Porque era o final de curso e había que dar o programa. Iso sí, agora a parte positiva. Fixemos unha descuberta monumental que aínda non tiñamos, unha descuberta que non fixéramos neste país. O mal da lateralidade. Había algúns compañeiros aí na entrada, colocamos aquela Rosalía do Rei Centolo, co deseño de Andy Warhol, pintadiña, coa cara tan alegre. Mais a Rosalía metía medo. Viñan os compañeiros e compañeiras polo corredor, entón andaban preguntando: fuche ver a exposición? Como non esperen sentados, nin fun, nin penso ir. Ben, mais asistiron os medios de comunicación, houbo visitas do interior e do exterior, e a actividade foi un éxito, e levamos un premio de innovación educativa, e iso foi alento. Un alento que tomamos para axudar a redactar o modelo Burela de planificación lingüística. Isto é, a planificación lingüística municipal. Andan falando diso no Parlamento. Cedémoslles gratuitamente a redacción e cedémoslles 20 anos de experiencia. Téñena gratuita e cedémoslla así, coa mão estirada. Fixemos moitas actividades.
onde, pois, por exemplo, na igrexa, coa colaboración do cura, fixemos a misa intercultural, fixemos unha exposición de lápidas que se vai abrir ao público novamente o próximo día 6 de novembro aquí no Museo do Pobo Galego, e mesmo fixemos unha boda ao estilo modelo Borela. Tedes aí as explicacións de cada unha delas e podedes consultala en internet perfectamente. Con quen dialogamos? Con todas as forzas, incluso coas forzas da Garda Civil, como vedes aí. Moi ben, pois, por todo este traballo, déronnos o premio Peña Novo. Ben, alá fomos nun autobús de Burela ao Castelo de Soutomaior para recoller o premio. Xa vedes aí o suxeito paciente, o complemento axente e mesmo os complementos circunstanciais. Ben, mirad aí o alcalde, Antonina de Batuco Tabanca ao lado, están aí de oradores, os académicos están ali naquela fila escoitando, e diredes, que guai. Guai era no Uruguai, onde decía a Sole Felloza, porque para algúns éramos demasiado moderados. Mas para os outros éramos demasiado radicais. Entón, esforzo sí, pero tampouco hai Liga das Estrelas. Ben, con todo, ese premio Peña Novo deu-nos enerxía para comezar esa intervención que este país necesita. Entregarlle o micro á comunidade neofalante. Naceu, pois, en 2012 o proxecto Neo, e desde ese momento, pois, 400 e moitas semanas en antena, irradiando modelos de incorporación activa a esta nosa cultura. E cando celebrábamos 3 anos, aí chegou el, o Marco Pereira, ao instituto. E o Marco Pereira dixo que quería participar na radio. Entón, decidimos facer dinamización cultural coa música nosa e dos países a onde chegou o noso idioma. E o Marco chegou e pasoulle como a Antonina. A Antonina era negra, entón, inestabilidade, fugas. Pois, co Marco igual, non era negro, mas é cego. Entón, a un cego, como lle vas chamar diante dun cego, como lle vas chamar leite ao leite? E queixo ao queixo? E xamón ao xamón? O xamón, mutación xenética. Ben, mas esas actitudes de o leite non ser leite nunha escola non nos fixo baixar os brazos. Todo o contrario, porque xa éramos grupo, a intervención estaba en marcha e repensámola. Naceu aí esa segunda fase, produto da reflexión, mais tamén da experiencia na aplicación. Deixo-vos aí, non vou insistir niso, porque se me vai o tempo, mas aí tedes
o modelo Burela como é actualmente e as súas 6 grandes liñas de actuación que ao menos ofrecemos para as entidades culturais, para as entidades municipais, máis, evidentemente, para o sistema de ensino. E unha vez que fixamos esa reformulación, tocaba a divulgación social, que non é fácil. E fixemos de novo interlocución con todas aquelas portas en que se abriron á nosa chamada. E fomos, por exemplo, ao lugar mostrar o diálogo intercultural modelo Burela. É o máximo, amigas e amigos, o máximo. Como resultado diso, déronnos o premio 1000 Primaveras. A ver, faltábanos ser de Mondoñedo. A ver, iso xa, daí para arriba nada, daí para arriba o ceo. Mais como a fin de ao cabo de Mondoñedo non, mais mindoniense sí, pola área, celebrámoslo por todo o alto e aí está o Anxo González Guerra da primeira promoción de lingua e literatura galegas con nós na recolla do premio que levamos para o norte con moito orgullo e que celebramos así no local da emisora. Ben, pois despois de todos estes comentarios que acabamos de facer, diredes: de Burela da escola para o Concello, do Concello para a Garda Civil, da Garda Civil para unha asociación cultural, dunha asociación cultural nun autobús para o Castelo de Soutomaior. É a estabilidade. Pois, habemos despedirnos precisamente co modelo da estabilidade. Escoitade como soa este modelo da estabilidade na voz dunha mociña indonesia que renaceu galega en setembro de 2024. Esta hora comeza a 14ª etapa de Proxecto Neo, o programa de diálogo entre culturas. Amigas e amigos, benvidas, benvidos. Somos Proxecto Neo, o programa modelo Burela emitido a través de Radio Foz e Radio Valadouro, na Mariña, Cuac FM na Coruña, Radio Filispín en Ferrol, Xente de Teo en Compostela e Radio Piratona en Vigo. Shiva Alinda Nur Hakim, de cultura sundanesa e nacionalidade indonesia. A ver, non vos impactou moito, mas aínda tedes unha segunda oportunidade. Projeto Neo faz escola através das ondas desde janeiro de 2012. Agora mesmo estamos no programa 431. Depois dessa música de cabeceira, faremos um breve recordatório do que tivemos na semana passada, Cíntia e Adri. Na semana anterior, a primeira convidada do programa foi a nosa compañeira Shiva Alinda Nur Hakim. A nosa pintora máis internacional participou no programa. Quen anda aí? Moi ben, moi ben. Quen anda aí? Aí andamos nós. Esta, pois, outra semana, outro sotaque. Por qué? Porque temos unha lingua mundial. Aínda que non practiquemos moito, temos unha lingua mundial. Amigas e amigos, chegamos ao final e para este final quero facer unha chamada á comunidade.
Se hai... Esta chamada vai especialmente para aquelas e aqueles ensinantes que no seu centro de traballo se senten sós. Sentirse sós non ten que ser motivo para tirar a toalla. Se a idea ten forza e é lexítima, se é defendida só por unha persoa, iso non é ningún motivo para baixar a cabeza. O contrario, é unha valentía e hai que atreverse a dar o primeiro paso. A lingua, a literatura e a cultura en xeral non son patrimonio das letras nin das ciencias. Así que esta iniciativa pode ser tomada por profesorado de calquera área. Referentes gramaticais. Dixenvos antes que a morfoloxía, sí. A ortografía, tamén. O léxico, tamén, claro que sí. Mais, sobre todo, a sintaxe. A sintaxe dos conectores para diferenciar entre coordenación e subordinación. Coordenación. É subordinación. Pois iso hai que diferencialo. Queredes referentes gramaticais? Non hai problema. Falades con Carina Parga, falades con Vanessa Vilaverde, falades con Manolo Maceda, falades con Tina Formoso, falades con Ana Iglesias, que leva batallando anos e anos en Vigo. Hai dúcias e dúcias de nomes de referentes que teñen a mão tendida. Ningún desánimo, porque onde menos pensamos hai unha mão amiga. Marco Pereira. O amor ao idioma escrito en braille. Carina Parga, nacida na emigración francesa e agora profesora de acollida e incorporación de migrantes na nosa terra.